Moitas grazas por seguir aquí. Eu creo que despois destas dúas actividades que xa tivemos, tanto a Mesa Redonda como o Relatorio Yolanda Castaño, pois temos moitas ganas de máis. Por desgraza, o tempo non nos lo permite, porque as 10 da noite empeza o toque de queda. E salvo as poetas que teñen un salvoconduto especial, sobre todo para pasar por Audasa, que iso fai falta un bastante bo. O resto non podemos, entón imos intentar darlle un pouco de agilidade a isto, que tamén eu creo que as horas xa non lo piden. Temos conosco, para pechar esta xornada dedicada á resignificación da muller, a demanda dunha muller que pasou de ser pois un obxecto de sexo, como comentamos durante toda a xornada, a ser un suxeito de xixante, a Emma Pedreira Lombardía, que naceu no ano 1978 na cidade da Coruña, estudou Filoloxía Hispánica na Universidade da Coruña e formou parte nos seus inicios do colectivo poético Milladoiro. Ademais, colaborou en revistas como A Xanela, Dorna, e gañou premios como Xoán Carballeira de Poesía de Bueu, en dúas ocasións, con Belenares e Diario Bautismal dunha anarquista morta, o Premio Francisco Añón, o Lorenzo Baleirón, etc. Seleccionei tamén, para igualar a Yolanda e a Emma, dous fragmentos de poemas de Emma que vou ler antes de darlle paso. O primeiro di: levarás nacións entre as coxas, matarás e parirás homes nun abrir e pechar de pernas. O seguinte di: báñome virxe e medro como unha planta carnívora. Doulle paso xa a Emma Pedreira. Moitas grazas. Bueno, boa noite. É como moi marxinal isto de estar a última hora e antes dun toque de queda falando de poesía nun sitio escuro coa xente repartida así como clandestino. Creo que ven ao pelo. Quero ser breve, sobre todo porque despois de ter escoitado máis ou menos a metade do que Yolanda Castaño estivo contándovos, pouco máis teño eu que achegar, porque creo que vivimos a mesma realidade ao mesmo tempo, coas mesmas compañeiras, coas mesmos problemas, coas mesmas co mesmo entusiasmo e bueno, despois fomos bifurcando, fomos separándonos, xuntándonos, bueno, estes 25 anos, manda chover, estes 25 anos levaronos e trouxéronos moitas veces por moitos lugares. Entón, un pequeno percorrido por eses lugares era o que quería traer eu hoxe aquí. Sabendo que ía despois de Yolanda, pois tratar de pensar que diría ela para non dicilo eu, pero é un pouco imposible ser ao mesmo tempo pitonisa. Entón, vou facer uso duns poemas meus, vale? Un deles que é a lista da compra, pero neste caso da poeta. Vai querer bolsa. Están feitas coa alma das patacas vellas, coa fécula da devastación. Impreso, levan o poema dos mortos e o recordatorio de que pasarán anos ata que se desintegre o seu pelello, o do plástico, non o do poeta. E tamén sei que as poetas que nunca saen desde hai séculos nas bolsas do pan non existen xa porque son biodegradables. E os 10 anos de deixar de ser un sentido desaparecen sen deixar o máis mínimo rastro. Se cadra, escribín este poema xa uns 3 anos, coincidindo coa celebración de María Victoria Moreno como homenaxeada polo Día das Letras Galegas, e levada tamén un pouco pola paixón, entendendo paixón en positivo e en negativo. Paixón en positivo como algo que nos dá un pulo para facer as cousas, e en negativo, pois exactamente igual, algo que nos dá un pulo para facer as cousas, pero con maior xenreira, maior presa e maior entusiasmo. Dicía a miña avoa, cando anotaba cun lápis no marco da porta os nosos estiróns sucesivos: medraches unha cuarta. E iso foi o que sentín naquel ano 2018, sobre todo tendo en conta toda esa progresión dende 1963, que as mulleres que escribíamos medraramos unha cuarta. Este é o ano da quinta. É un ano in media res, que nos sacode coa incerteza da cultura a medio gas, dos aforamentos a media luz, do artístico a medio apagar,
todo moi íntimo para o romance, pero da niño para a poesía. E por iso son de agradecer estes esforzos de organización e de coidados na liña dos afectos e tamén da precaución e da continuidade do noso traballo e xornadas como esta que nos xuntan as que queremos ouvir coas que queremos contar, é dicir, as que queremos aprender xuntas. Así vaya o agradecemento á agrupación Arquivo das Trasnas que sae da virtualidade para, por fin, facer cousas que nos xunten e tamén á Secretaría Xeral de Política Lingüística por estes tres días nos que sairemos, estou bastante certa, coa convicción reforzada de que a cultura é segura aínda que vaya deixando cicatrices. E dicía, volvendo ao tema das celebracións anuais institucionais, que o ano pasado, pois, o pobre Carballo Calero quedou a mercede das PCRs, dos antíxenos, do hidroxel, das FP2, e este ano, pois, a Xela non podemos deixala no desequilibrio, nin só un pouco intemperiada. Habémola oír. Eu quero-a, polo menos, na bolsa. E queremos medrar con ela como poetas, como lectoras, rebeldes e inconformistas, medrando outra cuarta máis e máis unha máis. E así crear referentes, porque na lista da compra da poeta, pois só hai cousas para min. Hai libros, hai cadernos, hai revistas, hai apuntamentos, mas non había case referentes. Onde estaban, antes de asaltar coa ansia de procuralas, por primeira vez nunha biblioteca, nunha libraría, nunha facultade de letras, por exemplo, as mulleres que me axudarían a ganduxar os meus primeiros versos. Ata os 17 anos, só escoitara, lera e tibera nas mans a Rosalía de Castro e a Gloria Fuertes. Como referencias femininas, era o que había. As bibliotecas familiares adoitaban nutrirse de homes. Podo lembrar unha colección de 100 títulos da literatura universal que parecía vir de serie con todos os mobles de salón e aí só estar Pearl Buck e Emilia Pardo Bazán. Da poesía, nin rastro. Da poesía feita por mulleres, menos ca iso. Habería que viaxar a outro universo ou usar aparatos excesivamente calibrados para facer descubertas moleculares. E o mesmo nas escolas, no instituto, onde os libros en galego non facían nada máis alá de Manuel Rivas ou de Suso de Toro. E a poesía? Pois a poesía con Rosalía. Así que estudiei, un pouco por indecisión e un pouco por mala decisión, filoloxía hispánica, correndo xa os mediados, os anos 90, que daría nome a esa xeración que se nos tatuaría na pel de alguna maneira, como saindo dun campo de concentración de poetas. E, en hispánicas, é de resaltar que ata aí ben pouco, a falta de referentes, era abrumadora tamén, pero que hai autoras e investigadoras, como, por exemplo, Elena Medel, que respondendo a un pulso intelectual lanzado polo propio patriarcado instaurado no sistema literario, pois fai unha ardua tarefa de recuperación de máis de 100 nomes e voces silenciadas, todas de mulleres poetas, lóxicamente, que estaban escribindo mentras eran os homes os que figuraban, publicaban e aparecían nos medios. Merecen tamén sacar o sombreiro iniciativas como la Sin Sombrero, onde a arqueoloxía literaria de pensamento de xénero descobre milagre tantísimas esquecidas e mesmo descoñecidas voces. Ou o documental de Sofía Castañón, se dice poeta, tratando de sacarnos, como se fose caspa dos sombreiros, esa ridícula palabra ou sufixo pexorativo e tan usual con nós. Esforzos semellantes son os que erguen as lápidas do silencio no noso país para rescatar as nosas referentes, para que cada vez nos sintamos menos despoxadas de voces femia nas psicofonías do pasado. No presente estamos e somos e facemos redes, pero se botamos a ollada atrás, a referencia con nomes e apelidos é ben escasa, pero con moitísimo esforzo e ás veces dando ata leccións que non nos corresponderían, estamos trabajando en ello.
Aurora Marco coas súas silenciadas, co seu dicionario de mulleres galegas, as súas irmandiñas, ou desde a Real Academia o xogo das cadeiras, no que criticar a falta de presenza implica a falta de opinión e impide a apertura de gavetas que se mellan pechadas á mantenta, o álbum de mulleres que se vai nutrindo desde o Consello da Cultura Galega, referencias bibliográficas infantís como as propostas por polo Correo de Vento, o calendario de mulleres da Asociación Coruñesa Alexandre Bóveda, a súa busca incansable das mulleres das Irmandades da Fala, e van máis de 100, e xa a xa extinta colección Mulleres Bravas da nosa historia, ou recentes convocatorias de círculos lectores feministas, certames só para voces femininas, auspiciados por nomes de muller, e antoloxías de escritoras con A, editoriais que ata o momento actual levan publicado exclusivamente escritoras, pois, por exemplo, Cuarto de Inverno, van creando un corpus absolutamente necesario, tanto desde a ollada ao pasado con funcións de rescate como pola posta en valor da confluencia e convivencia das autoras neste preciso momento. Desde aí, e tamén desde un posicionamento estritamente crítico e funcional, é necesarísimo nomear o traballo da SEGA como impulsora e visibilizadora do labor das mulleres na escrita, realzando as carencias na crítica de voces femininas solventes e, sobre todo, crear o seu alternativo Día das Galegas nas Letras. Por contra ese viveiro de árbores senlleiras, pero macho, aquí iba a poñer naval, pero, bueno, ao final, decidín pola estética, que nos constrinxían o medrar ou inxentármonos no tronco do sistema ou sementar no noso propio gran, nos seus regos. Por iso, habemos achar noutros. Falo sen ningún tipo de remorso, nin descordadura de lingua, sen soberbia tamén o fago, pero coa carocha que queda prendida na pel despois de 25 anos de militancia, chorreando tinta e reclamando espazos. Ás veces, vixiando pasivamente desde a marxe, desde onde podes controlar todo o fluir do tráfico sen expoñerte demasiado, outras veces cruzando sen mirar e sufrindo danos irreversibles, lóxicamente, pero iso forma parte da falta de sinalización e de servidumes de paso. Excúsome polas excesivas metáforas, porque ás veces falar velado ou desde o humor eche máis efectivo que dicir directamente non estábamos porque non estaban os nosos nomes escritos en lingures. E de como a falta de referentes espello foi para nós, como poetas, escribir en papel sen pauta cando estás aprendendo a escribir. Desde os manuais de literatura galega ou de española é imposible concibir que só Rosalía e Dona Emilia fosen voces auténticamente audibles, porque se ben é certo que medramos a súa fértil sombra, se cadra actuamos baixo os efectos dunha poda estética que non as fixo un chisco menos incendiarias, menos salvaxes ou menos incandescentes de como estamos a redescubrirlas agora grazas a traballos como os de Chus Lama, María Xosé Queizán, Marila Alexandre e María López Sánchez. Que significa isto? Pois que, sen todos os ingredientes, só con fariña, non podemos cociñar nada. E que a lista da compra é inútil para un só ingrediente. Precisamos para unha boa masa, polo tanto, polo menos auga viva, unha chiscadela de sal e un mollo de lévedo. E así sí, así construímos. Na lista da compra só hai aire e sombra. Lembro a primeira vez que escoitei falar de Yolanda Castaño. E non foi de maneira natural nin correcta. Tampouco foi sobre Chus Pato ou sobre Xoana Torres ou sobre Lupe Gómez, nin correcta, nin en tempo. A primeira vez que recitei en público, eu, 16 anos, a maioría homes pasada xa unha e varias veces a ITV prostática e poética tamén, pois deixéronme grabada a lume unha frase que espero que siga boiando no aire da sala polo mal que me fixo e o ben que me prestou. E foi: onde vai esa? Éramos esas, éramos poetisas, éramos o ramallete de poetas, e poucas, e nerviosas, e con ganas de estar coa naturalidade coa que están as persoas que fan as cousas que lle son naturais. Entrar nunha sala, recitar os teus versos, chegar a casa, seguir lento, estudando, aprendendo.
Tivemos lo que facer entre nós, creando grupos burbulla. Se cadra agora, isto é unha nomenclatura que ten que ver cos andacios e cos contagios, pero naquel intre eran o sustento necesario para non decaer e facernos visibles e tamén, por que non, pois contagiosas. Había, tamén recordo, este outra batallita de señora maior, na cortiza de anuncios da miña facultade, un reclamo no que buscaban poetas para crear unha xeración, tal que así. E eu pensaba que esas cousas debían darse dunha maneira natural e que non deberíamos ser nós que nos buscase e atrapase dentro dunha nomenclatura, que non era como buscar batería para un grupo de punk ou algo así. Pero eu tiña o corazón desbocado e tensado como de tambor e non había ninguén que me ensinase a usar as baquetas. Nunca tanto como naqueles momentos botei tanto en falla unha escola de escrita, un destes obradoiros, estadías, titorías, manuais, todo isto que agora prolifera e que crea unha sólida codia de coñecementos e tamén, isto na técnica, pero tamén de cohesión entre as persoas afins. Pois isto é unha maravilla que hai 15 ou 20 anos pois non se nos ocorrera pensar, ou sí, pero non tiñamos os medios para facelo. A falta de referentes, repito unha e outra vez, batín moitas veces coa cabeza no muro, no tambor, no corazón, no epicentro dunha poética equivocada e respondín ao chamado onde tamén puña absterse prosistas, co cal tamén entendín que nos estaban vetando un pouquiño a narrativa as mulleres, pero bueno, iso xa están outros espazos. Nesas reunións de aspirantes a poetas chegaban ás nosas mans ou saían directamente delas libros inéditos, follas bandeiras, fanzines, referencias noutras linguas, antoloxías e a liberdade para iniciar unha especie de cooperativismo poético. Pois Batallón Literario da Costa da Morte, Colectivo Verme Verde, Colectivo Ollo, Alén do Cócito, Humilladoiro, Comandos Bardalle, Redes Escarlata... Todo iso deu en xuntar todas aquelas voces que non cabían de alguma maneira no canon. E é que eu, até ese momento, nunca escoitara a palabra canon fora do que tiña que ver coa fotografía e co bélico. E para min era como eses cartéis de tecor societario que tampouco sei moi ben de que van, e dicía eu, non vou pisar aí, non vai a ser. E entón mantíñame lonxe dese canon. Tantos anos despois, entro e saio, como quero, e considero o canon como o dress code da nosa literatura, un manual de estilo, pero tamén un carreiro marcado polo paso continuado de algo pesado e escuro, sempre polo mesmo trazo, reiterado e pouco máis. Canon é unha palabra que admite flexivo, polo menos de número, e polo tanto podemos modificálo. E podemos facer que entren outras palabras e outras perspectivas que até o momento non tiñan entrada nel. É dicir, ou obrigalo a facerse permeable ou furalo a mantenta para que entre a luz e sanee o aire corrupto que o habita. Oxe que estou así vocalana, que é o que o meu estado natural tamén, pois vou contar un segredo. Sabedes que despois de case 25 anos, esta é a primeira vez que me invitan a facer un relatorio? Por que será? Bueno, o segredo non era este. O segredo era que non coñezo sensación máis feibe que estar e ao mesmo tempo de voracidade e de sentirse infinitísimamente pequena que estar a soas e con todo o tempo do mundo nunha biblioteca inzada de poesía. E ali, entre os andeis, no medio en medio do horario lectivo, saltei por riba da lexicografía, da dialectoloxía, da historia do español, da literatura 4, para meterme no corpo todos os chutes de poesía que me fosen posibles. E ali, por fin, estaban elas. Habías. E comenzaban a falar e a dicir de sí o que ata agora dixeran delas outras voces, alleas e desde o canon. Falaban dos seus corpos, elas propias, pronunciándoos en primeira persoa con autonomía e autosuficiencia. Enunciaban o útero dos cabalos, a teta sobre o sol, a cousa vermella, o ciclo da aerofanía, a humidosa, a delicia de beber leite, os dedos na braga con regra, a poesía fea, a flor de tan mal xardín, a ponte das poldras, o fascinio, o corpo baleiro, o eu tamén navegar, que cona, coas amantes de Hamlet, coas catalogadoras de velenos. E no medio de todas elas,
relumbrante, pois unha que pouco despois desaparecería nunha supernova absurda. Xela Arias. Non escollo lugares en mapamundis contritos para fixar aquí fomos ou non felices. Pero lembro esa foto. O grupo poético de Amor e Desamor, todo pirolos, e aí apartadiña, discreta, sinxela Pilar Pallarés nun recanto. E penso nos andeis que se foron nutrindo dunha cantidade inxente de nomes que bisbaban versos poderosos mentres aínda seguían sen aparecer nos códices sagrados da historia da nosa literatura. E nada, pois, adiós María, que eu prefiro ler en fotocopias as carpetas do Dragón e polo que serían uns 3 euros coñecer a María Lado e a Verónica Martínez, por exemplo, ou o defecto 2000 que nos fixo pensar que nos íamos extinguir todas, pero o único que fixo foi multiplicarnos. Así apareceron poetas embaixo de todas as pedras. E aí sí aparecen as marxes outra vez, as beiravías, as tajeas, os lugares por onde conducírmonos doutro xeito, onde enunciármonos nos mesmas se ninguén nos quería facer aparecer coa palabra prendendo a luz. Se no canon nunca habían palabras como menstruación, os novos campos semánticos da poesía abriron regas para sementar palabras en feminino singular: maternidade, regra, ovarios, útero, parto. Chega xela, de novo, xusto, exposta do revés, pendurada como unha morcega, cabeza baixo, e empezo a lela, pois así, xusto polo final, polo seu último libro, e intempériome ao cuberto de filoloxía e aprendo que a lingua non ten osos por unha sinxela razón, para poder rompela, para fracturar o discurso, para crevar a sintaxe, para rebandar a gramática. E sinto que Xela Arias deu permiso para dicir canto, como e o que precisamos. Foi como abrir unha porta. Ainda mellor, como abrir unha comporta. Tamén sobre a maternidade, sobre observar os nosos corpos e deixalos na observancia dos demais e anoxarnos, se non se nos entende esta revolución que facemos desde a palabra, pero tamén desde a pele exposta. Chámenos tigres ou tigras, ou cabalos, ou poldras. Darío a Diario foi menos escandaloso, por máis desapercibido, que a suposta paternidade de Rosalía de Castro, cando o excepcional non era ser filla silvestre, senón ser o fillo respectado na súa evolución e unha nai poeta que observa e dá conta do seu traballo dun poemario como un caderno de campo, de como a súa crianza medra desde semente a flor e valora cada parte do proceso, verso por verso, e non lo deixa as que viremos máis tarde. Ese foi parte do seu herdo. E eis a excepcionalidade de ir por unha das marxes. Non cantar a beleza, a contención, a conformidade de ser nai, senón as outras maternidades. Esas que agora mesmo están sendo avaliadas, escritas, reescritas, reimpresas, e sei ben pouco. Pero só un dato. Darío a Diario foi publicado en 1996. Fíxenos inmensa Xela. Regalousenos enteira, como unha chave. Abriu a fenda, púxenos a intemperie, permitiunos permitirnos e permitiunos dicir. Perdón, que quedo sen... Eu xa non me sinto na danza da fritura, nin da noite. Tivo nalgún momento o canon, o tema dos coidados, non impostos, por suposto, senón herdados en liña directa dunha xinea asumida de coidadoras, ou limitouse a chamarnos costureiriña bonita, miña nai, miña naiciña. Tivo que falar, por exemplo, Marilar Aleixandre, de como borrar as uñas da súa nai para ver o fluxo do seu sangue esmorecer, o Lupe Gómez e Olga Novo facerse cargo da vellez de seu pai e da súa nai, e ilos vendo marchar na couza dos anos, aprendendo a ladrar, mamá.
Acompañar e ver desaparecer a memoria das aboas xunto con Marta da Costa, o Laia Cociña ou Berta Dávila, asistir ás despedidas, o corpo embaixo dos usuarios, ou asumir as outras tarefas de diario, como poñer a roupa lavada estendida ao sol, Marga Doval, amasar o pan e a masamilla, Estíbaliz Espinosa ou Susana Rins. E a maternidade? O aleitamento? O puerperio? Alguén dixo puerperio no medio dun soneto? Algúnha vez, soando a gaita gallega ou antros pinos. O parto, esa recuperación case imposible onde media placenta imaginaria queda pegada ao teu interno, verdade, María Lado, mamá, sí. Ou ter consciencia de levar dentro do esqueleto un outro esqueleto miúdo a escala, alimentando calcio con calcio, dixo alguén dentro do canon, Estíbaliz Espinosa. Mamá Pelicano, Alicio Fernández, alguén contara antes como se mollaba a cabeza das crianzas para desexarlle sorte nesta cale do parto que se delonga máis alá dunhas poucas horas de retorzóns. Alguén antes berrou sobre a instrumentalización do obstétrica con tanto pavor e realidade como Verónica Martínez Delgado ou Iria Piñeiro. Se alguén o fixo antes e antes que Xela Arias, pois houbo algo ou alguén que o pasou por alto, que non deixou que se pronunciase fora do estritamente persoal que pode ser o poemario entendido como un diario íntimo, como algo impublicable. E deixou as mulleres nos bordos da vida, non quero dicir nas marxes, pero sí nunha permisividade onde coidar e colleitar que eran case funcións cavernarias. Podíamos escribir poesía, e facer deligras as crianzas, algo así como maternar literariamente, e pasear tan cursis polo xardín. Daí que sexamos as poetisas e as contadoras, as que podemos sentar nunha alfombra de margaridas, e cantar, e contar, e pouco máis, pero molestar non. Pero que non se considere, por exemplo, a narrativa feminina anterior aos anos 90, a Belas Hainas, entre Rosalía e nós, Villar Janeiro, Krukenberg, Torres, Queizán, Casal e tamén na poesía as contestatarias viñan traballando na fenda. As irmás Puredora Vázquez, Luz Pozo e cun pouco máis de cercanía no tempo Anxeles Penas, Luisa Villalta, Eva Veiga, volvemos a Xela, sempre, sempre, Xela. E como foi que chegamos nós? Pois a través desa fenda. Na lista da compra, volven mesturarse os meus 10 anos cos meus 80. Non foi necesario botar man de cal ningún, como propuxeran as e os poetas dos 90, de cara a facerse un oco no máis que reguladísimo estatus. Se non vos gustan os nosos principios, temos outros. E nosoutras, outros aínda máis disidentes. E sabemos enunciar cada parte do noso corpo polo seu nome. É dicir, sen poñernos rubias, o que nos pertence e o que son os nosos líquidos íntimos. E fixemos cos nosos fluxos de datos e de información a nosa propia alternativa á oralidade nos lugares onde non habitaba a fantasma mofosa da soberbia, a autoedición nos casos en que a capa dura era máis branda co corazón do crítico ou do editor, o folletinesco e o fotocopiado a falta dun exercicio de fé ou un sacrificio económico ou unha aposta de futuro e compromiso. Nin sequera, dicía antes Yolanda, os medios de comunicación se puxeron de acordo en favorecernos un chisco na igualdade. A sensualidade de, o manifesto erotismo de, os versos rezumantes de, e a fotografía que ocupa máis que o texto, a toda cor e cunha inequívoca vontade estética, como quen vende xampú. Pero bueno, nós tamén facemos que a poesía poida ser un produto de limpeza. E non só podo falar de Xela Arias como unha desas chaves que nos abriu unha desas portas, porque hai compañeiras que seguen abrindo día tras día pequenos e enormes baos. Porque sen Berta Dávila, Ana Cibeira, Arancha Nogueira ou Vanessa Glemsel enunciando a doenza mental, a ansiedade, a depresión, só habería morriñentas, choromiqueiras e histéricas pérfidas. Sen Eli Ríos
Elvira Ribeiro, Andrea Nunes e María Rosendo, por exemplo, non habería tortillas malas, baleas na diáspora, ningún erótica lésbica aberta e libertaria. Sen María Raimóndez e Charo López, unha clara conciencia de condescendente, do condescendente que é o noso discurso de cara a outras latitudes do mundo. Sen Lorena Conde, non habería corpos non normativos erguéndose empoderados de entulleira da desolación. Sen Lara Rozados, Laura Ramos ou Lara do Pazo Ruibal e Yolanda Zúñiga, un retrato absolutamente real e consciente da precariedade, do abandono dos lugares íntimos para venderse ao mundo do capital. Sen Miriam Ferradans ou Luz Pichel, un medo cego ao abandono rural e o da nosa lingua. E máis, e moitísimas máis na miña lista da compra. Un par de dúcias de poetas profesionalizadas, un cuarto e metade de conciencia política cultural, un boanaco de recando nos medios para o que aquí facemos, e no Departamento de Produtos Exóticos, pois tamén algo donoso en exportación. En oferta, dous ou tres antoloxías con poetas inauditas ou poetos ou poetes. Un 3x2 de saias onde sempre hai pantalóns, pero sí, nos lugares referenciais. E sí, eu vou querer bolsa. Todas as que poderían estar e non están. Moitas grazas.